a parte do que influye do árbitro, a ver, eu penso que a selección española está demostrando que o control dos partidos que o ten, que se o árbitro permite... Se o árbitro é serio e non deixa petar, que é o que lle gustaba aos argentinos no último partido, pois que España fará un bo partido, que o controlará e que gañará a segunda estrela. Eu penso que sí. Sí. E Messi, a ver, normal que chegue así con este bo estado físico, porque en Miami non fai nada. En Miami está ali descansando. Home, a ver, é verdade. Home, a ver, non é a mesma exixencia de xogar no Barcelona que xogar en Miami. Entón, ali non foi ao BCRA, que no BCRA aí tamén lle coserían a patadas. Ali en Miami nada. Pero bueno, eu non veño para falar de fútbol, eu veño para falar pois desa relación que hai entre Galicia e Argentina. Porque non sei o sabíades, pero claro, Galicia ten 5 provincias. A Coruña, Lugo, Ourense, Pontevedra e Bos Aires. E Bos Aires. Ollo, Bos Aires. É verdade. Porque Bos Aires foi a cidade a que máis galegos emigraron dende mediados do 19. De feito, a día de hoxe, Bos Aires é a segunda cidade do mundo con máis galegos. Fíxate. Bos Aires ten máis galegos que Lugo e máis galegos que Ourense. É a única cidade que supera Bos Aires. O número de galegos é Vigo. Fíxate. Como vos quedades, Ollo, Ollo, porque dis que o 65% da xente de Bos Aires e do Gran Bos Aires ten ascendencia galega. E un 14% de toda a poboación argentina veñen de galegos. Alucinade, É que a min son uns datos que me parecen alucinantes. É claro, normal que pensen por ali por Argentina que todos os españois son gallegos. Claro. É así, é que non me extraña. Vos gallego, hai que dicir tamén que... Vos gallego. Es que todos son gallegos para nosotros. Claro, para vos, sí. Español igual gallego allá. Que, oye, hai que dicir que non só foron a Bos Aires, tamén foron a E os Santa Fe. chistes son do gallegos, Tamén. Eso tamén. Xa explico agora, Ves? Hai que dicir que non só foron a Bos Aires, tamén foron a Santa Fe, a Córdoba ou a Tucumán, que tamén hai moita poboación galega por ali. Pero, ollo, porque a emigración galega non parou ata fai pouco. Foi ata o 1960, pouco máis de 100 anos, que estiveron indo, tanto que no Porto de Vigo tiña moita importancia e acabaron instalando unha oficina no Porto de Vigo consular da República Argentina. Como vos quedades, É increíble. Estas imaxes que estamos vendo, a verdade é que son sobrecolledoras. Miña bisaboa foi cociñeira de bodas e banquetes en Bos Aires. E chegou de volta nun deses barcos con 15 reloxos por debaixo da blusa. E outros 15 aquí. Xa nunca máis volveu. Con eses dous baúles cheo de cousas. Chegaría a tempo. Chegaron a tempo. Con tantos reloxos chegou a tempo. Exacto. Tarde non chegaría, digo. Ves que sí? Oye, porque na Argentina tamén teñen o seu propio Camiño de Santiago. Sabías, mirade, en Bos Aires teñen o inicio do Camiño argentino. Aí están vendo que son 27 kilómetros que remata xusto na parroquia de Santiago Apóstol. Cada 25 de xullo teñen como tradición pois facer ese traxeto. A verdade é que é moi curioso. Festeixano realizando este percorrido. É claro, é moi importante para os galegos, nós para eles e a todos os españois lles din gaxegos, que é o que estabades dicindo agora. Pero claro, emprégase debido a ese volume, a esa masificación de galegos que foron para ali. Entón, máis dun millón de galegos chegou a Argentina en arredor dun século. Hai que dicir que isto de considerar a todos os españois gallegos tamén se dá en Colombia e en Uruguai. Non solamente en Argentina, que, bueno, Argentina e Uruguai, a verdade é que... Eu teño que escoitar... Hermanos moi cercanos. Eu teño que escoitar a dúas persoas, un argentino e un uruguayo, falando a vez para diferencialos, porque a verdade é que o acento é moi semellante. Custa moito, sí. Pero claro, esta relación non se libra de estereotipos, porque gallego sí, pero tamén se usa un pouco como insulto, como sinónimo de parvos e demais. Isto débese sobre todo a que esa poboación galega que foi ali a Argentina, sobre todo, pois eso, dedicábase aos traballos que menos formación necesitaban, traballos máis duros, baixa cualificación, e tamén se debe a que, cando escoitaban unha expresión nosa, como nós temos tanta retranca, claro, non a entendían. Entón, claro, non entendían, dicían, pero estes, sabe Dios de que andarán falando. E de aí que en moitas comedias, moitas series cómicas argentinas, o que fai así como de máis parvos se lle puxese esa especie de acento galego. Sí, pero xa foi descubrindo co tempo que o galego de parvo non tiña un pelo. E senón que miren para nós agora. Dende logo, pero non sei se te lembras de algunha serie, por exemplo, El Chavo del Ocho, ou así que igual sí que había algún personaxe que tivera un acento como imitando o galego, algo así. Puede ser, sí, pero es impresionante que absolutamente todos los españoles, no importa de dónde seas, son todos gallegos. Y los chistes de gallegos no me va a salir ninguno ahora, pero hay varios también.
Claro, era moi curioso. Somos os de Lepe. Claro, tal cual, para eles éramos os de Lepe, sí, xusto. Pero claro, outra cosa tamén moi interesante é que ali moitos foron coas mans baleiras, pero outros fixeron auténticas fortunas, que chegaron a construir, pero auténticas constructoras que modificaron para sempre pois o que é a imaxe dese Bos Aires e desa Argentina. Vexen que edificios, e claro, os que non volveron, pois quedaron ali, pois tendo fillos galego-argentinos, é así.